O Monbus Obradoiro elixiu Rianxo para disputar o primeiro partido da pretemporada. Será este mércores, día 30, ás 8:30 no pabillón municipal, onde os composteláns medirán forzas co Porto. Que esta sea la piedra de toque, este es nuestro primer partido de pretemporada, y es una oportunidad fantástica para que todos aquellos aficionados del Obradoiro pues conozcan de primera mano, tan cerca de nuestra sede de Santiago, pues los nuevos fichajes, cómo pinta la temporada, etcétera, ¿no? Jugamos contra el Porto, que es un equipo que está en competición europea y ha sido subcampeón de la Liga Portuguesa, un equipo con el que ya jugamos el año pasado. Ademais, como ben decía, o Porto é un referente da Liga Portuguesa, un referente sempre do básquet, pois teremos ocasión de ver incluso baloncesto de carácter internacional no noso Concello. A entrada son 7 euros, a xornada é o 30, e esperamos, pois, que teña unha boa afección e unha boa entrada para arroupar o Obradoiro. Trátase dun encontro moi atractivo no que debutarán seis xogadores e poderá testarse o estado do equipo de cara á competición oficial. O prezo da entrada é de 7 euros. Va a ser además el primer partido que jueguen seis jugadores con la camiseta del Obradoiro y, bueno, y eso le confiere un aliciente muy especial, ¿no? Además, bueno, ahora mismo el equipo, digamos que tiene varios jugadores de baja porque están en selecciones con el Eurobásquet y están siendo sustituidos por jugadores gallegos de nuestra cantera, ¿no? Y va a ser también otra oportunidad para ellos y para poder ver a alguno de los futuros jugadores, bueno, de nuestro primer equipo. Non é a primeira vez que o Obradoiro elixe Rianxo para disputar un partido de pretemporada. Na súa liña de achegarse á afección, posto que son o único equipo galego na ACB, xa visitaran a vila hai 4 anos.